Para votar é sinxelo, de xeito gratuito a través da páxina oficial do Concello de Estrada ou a da Asociación Rapa das Bestas, ou ben cunha mensaxe de móvil enviando a palabra tesouro, un espazo e 36 en número o 5523, cun custe de un 50 € máis IVE. A Rapa compite con outras 45 candidaturas en toda España, entre as que se atopan as festas do Apóstolo de Santiago, o San Fermín ou a Feira de Abril de Sevilla. Só 10 serán declaradas Tesouro do Patrimonio Cultural Inmaterial da UNESCO, un premio que promove a Buró Internacional de Capitales Culturais. Para os membros da Asociación Rapa das Bestas, conseguir o recoñecemento sería moi importante non só para a Rapa, senón para a Estrada. Queremos aproveitar esta ocasión non só para pedir a todos os estradenses e a todos os da comarca e do contorno que nos ten a ouvir que se o estiman con 20 e se lles gusta a festa que nos apoien neste momento, senón tamén un pouquiño para tamén decirlle que dende a nosa páxina web, que é www.rapadasbestas.com, aínda que tamén se pode entrar marcando .es, que se acaba de activar fai pouco esta nova versión da páxina web. Para nós, desde logo para o Concello da Estrada, é un orgullo xa que a Rapa das Bestas fose proposta e sexa candidata, non? Xa é un recoñecemento moi importante. As votacións poderánse facer ata o 28 de xuño. A primeiros de xullo coñecerase o fallo.